Os traballadores das empresas do polígono industrial de Bamio comezan a mobilizarse ante o mal estado no que aseguran que se atopa a área empresarial. Os xornaleiros, en común acordo coas direccións das corporacións, presentaron no Concello de Vilagarcía un escrito firmado por máis de 300 traballadores. Reclaman diferentes melloras. Son 300 traballadores que todos os días, diariamente, mas a súa actividade económica que ali producen, pois teñen eses problemas de acceso ao traballo e as empresas, pois o que dicía, tanto a electricidade, tanto o acceso, tanto a redes eléctricas, incluso nos teñen tamén polo tema do medio ambiente e incluso o tema enerxético, lógicamente, que quixeran meter gas ou calquer outro tipo de combustible, non o poden facer porque, lógicamente, non hai instalacións ou non hai forma de facelo no polígono. Non? As súas reclamacións van destinadas a tres administracións, a Xunta de Galicia, o Concello de Vilagarcía e o de Catoira. Os traballadores piden un proxecto conxunto para mellorar a área e as comunicacións do polígono. Queremos que o compromiso das tres administracións, lógicamente, para que se poña, lógicamente, se redacte un proxecto de como ten que quedar aquelo, como ten que sair a salida hacia Catoira nun vial novo, que lógicamente o vial tal como está non vale, e tamén pedimos que ese proxecto teña un orzamento e teña un desenrolo. Polo tanto, o que pedimos é a realización do proxecto, o desenrolo do proxecto, orzamento para poder facer o proxecto, leválo a cabo e, polo tanto, que dentro de pouco tempo teñamos aquela zona pois saneada e con uns accesos pois do século XXI. Dende o Concello de Vilagarcía xa tiñan constancia destas demandas por parte do outro sindicato. Aínda así, poñense a disposición da CIGA e das empresas para buscar unha solución, aínda que aseguran a zona de competencia da Xunta de Galicia. Todas esas melloras que hai que facer nesa zona, que é certo que son moitas, ten que partir pois da colaboración necesaria da Xunta de Galicia, porque a súa competencia, a súa titularidade. Xa dixemos as empresas, a Comisión Sobreira, e agora que si queren unha reunión a CIGA, tamén yo vamos a trasladar que a Administración Local logo está disposta a colaborar, o que si non podemos sempre as administracións locais é sacarlle as castañas a Xunta de Galicia das súas propias competencias. Aproveitando a ocasión, dende o Concello tamén solicitan a Xunta que acometan outras demandas como as beirarrúas de Bamio. Pola súa parte, dende a CIGA anuncian que continuarán mobilizándose. A primeira actuación terá lugar o mércores cunha manifestación no polígono industrial.